A escultura grega. A maior parte das esculturas no mundo grego antigo tiñan unha función relixiosa, xa que representan ou ben a héroes ou ben a deuses. No seu ideal de beleza, o que buscan é representar o corpo humano espido, pero non dende unha perspectiva naturalista, senón, como digo, dende unha perspectiva ideal. Non representan o corpo humano como é, senón o que representan o corpo humano como debería ser no seu máximo esplendor. A beleza das esculturas, ao igual que acontecía na arquitectura, baséase nunha serie de proporcións armoniosas. Isto é algo que en certo modo se conserva todavía na actualidade no noso mundo. Por exemplo, cando falamos das modelos de pasarelas e demais, acostumamos a facer referencia ás súas medidas, ese famoso 90-60-90. Isto é algo que ven herdado do mundo grego, donde estas proporcións armoniosas son moi importantes, hasta o punto de que acaban establecendo un canon que define o que é correcto, o que é adecuado e, polo tanto, fermoso, do que non o é. Si se cumplen estas proporcións, consideramos que un corpo e, polo tanto, unha escultura é fermosa. Si non se cumplen estas proporcións, consideramos que un corpo ou unha escultura non o é. Vos pensade que, como digo, moitos dos elementos que nos guían a día de hoxe a hora de decidir que é fermoso ou o que non, están vinculados co mundo grego. Como vos decía, as proporcións das modelos se basan neste principio matemático, pero tamén outros elementos como pode ser a simetría facial, é dicir, ter os rasgos da cara simétricos, os ollos ben alineados, unha proporción entre as distintas partes do corpo, que se a cabeza non moi grande, que se a espalda dunha forma determinada. Todo isto é algo que herdamos do mundo grego e dos seus canons de beleza. Como acontecía tamén ca arquitectura, a maior parte das esculturas aparecen pintadas ademais de cores moi vivas, unhas cores moi vivas que non soportaron o paso do tempo porque non se conservaron. De feito, a maior parte das esculturas gregas orixinarias perdéronse, e nós só as coñecemos a día de hoxe grazas ás copias que delas realizaron os romanos a posteriori. Entre os principais escultores gregos destacan no século V Mirón, Policleto ou Fidias, e no século IV a.C. Lisipo e Prasíteles. Para clasificar as esculturas gregas é importante ter en conta unha serie de aspectos: o movemento, a expresión e a composición. Así, os distintos períodos, seguindo estes criterios, manifestarán ou terán unhas características diferentes. Na época arcaica, o movemento é inexistente, xa que o que prima son as figuras estáticas, as figuras moi ríxidas, que son concebidas para ver de maneira frontal. De feito, os trazos humanos son moi esquemáticos, non aparecen moi ben representados, hai pouco naturalismo. Represéntanse atletas espidos, que son denominados kuroi, ou mozas vestidas, que son denominadas corais. Os brazos aparecen pegados ao corpo e a perna aparece adiantada. Ademais, outra das características é o que se denomina o sorriso arcaico, que é unha media sorrisa que é como moi forzada. Na época clásica, as esculturas empezan a mostrar movemento. A técnica escultórica vai evolucionando e
consigue desenvolverse ata adquirir un maior nivel de naturalismo, de ser capaz de representar con maior fidelidade a naturaleza. Así, a expresión dos rostros é moito máis natural, moito máis serena, e as composicións resultan máis armoniosas, menos forzadas que no período arcaico. O resultado final son esculturas moito máis realistas, donde ademais consiguen abandonar a frontalidade. Xa son concebidas para verse dende distintas ópticas. Xunto con isto, vemos como os rostros son moito máis sereos, non son tan forzados como acontecía no caso das sorrisas arcaicas. A representación do corpo ideal resulta moito máis adecuada. A época helenística e o último período do mundo grego antigo enche as súas representacións escultóricas de movemento. Os rostros son moitísimo máis expresivos e as composicións son moito máis complexas. A filosofía, a ciencia e a literatura. A filosofía e a ciencia. Sabemos que os povos antigos recorrían aos mitos para explicar todas aquelas cousas das cales non coñecían a orixe ou que directamente non entendían, que non eran capaces de explicar, a fin de contas. Os gregos tamén, pero ao mesmo tempo que recurren á mitoloxía, tamén vemos como buscan explicar a realidade dende unha perspectiva racional, unha explicación racional do universo e dos comportamentos humanos. E isto é o que os leva a desenvolver o que a día de hoxe coñecemos como filosofía e como ciencia. De feito, a filosofía e a ciencia nun primeiro momento estaban unidas e só co paso do tempo van a ir separándose. De feito, un filósofo non era outra cousa que aquela persona que se interesaba por todos os campos do saber. Como digo, non será ata o século V a.C. cando empecen a desenvolverse por separado, ciencia por un lado e filosofía polo outro. Así, vemos como Atenas se convierte no principal foco do coñecemento filosófico grego, e Alexandría será o centro do mundo científico. Os principais filósofos gregos serán, algúns deles probablemente vos sonen, Sócrates, Platón ou o que xa comentamos como titor de Alexandre Magno, Aristóteles. Dentro do mundo das ciencias temos a Pitágoras, o do famoso teorema de, a Arquímedes, que foi o que enunciou o principio de Arquímedes e pronunciou esa famosa frase cando a descubriu, esa expresión de eureka, de acordo? E Herodoto, que é considerado o primeiro historiador. No campo da literatura vemos como desenvolven os fundamentos da nosa percepción actual tanto da poesía como da traxedia ou da comedia. No mundo da poesía vemos como destaca por riba de todos, é considerado o pai da literatura occidental, Homero, que é o autor tanto da Ilíada como da Odisea. A Ilíada é un libro fermosísimo que narra un episodio ou unha serie de episodios da guerra de Troya que se centran na figura do heroe Aquiles. A Odisea tamén ten un certo vínculo ca guerra de Troya, pero céntrase na figura de Ulises, coñecido tamén como Odiseo, e o seu retorno, o seu difícil e complicado e dilatado no tempo retorno a casa despois de conquistar Troya. Xunto con Homero tamén podemos destacar a figura de Píndaro, que foi quen ensalzou a figura dos atletas
vencedores dos Xogos Olímpicos. No mundo do teatro debemos destacar que é outro dos aspectos onde os gregos destacaron. De feito, podemos consideralo, en certo modo, unha creación grega. As primeiras representacións que levaron a cabo foron as tragedias. Neste campo, neste ámbito, destacan Esquilo, destaca Sófocles e Eurípides. Máis tarde veremos como se desenvolve un novo xénero que é a comedia, onde destaca xente como Aristófanes. Con isto podemos dar por finalizado o noso repaso ao mundo grego.